A educación é un dereito, porque sen ela, os nenos e as nenas non son felices. E porque sen ela, non hai futuro. Porque somos cidadáns do mundo. É a clave para poder alcanzar os nosos objetivos. A educación é un dereito porque eu non merezo máis que a ti. A educación é un dereito porque todos e todas aspiramos ao mesmo. A educación é un dereito porque permite aos xóvenes abrirse portas cara a unha vida mellor. A educación é un dereito porque o saber nunca ocupa lugar. A educación é un dereito porque todo o mundo merece un estudo e unha formación básica. O alumnado de Illas Mariñas. Queremos un futuro no que as persoas sexan máis solidarias, respetuosas co medio ambiente e poder frear o cambio climático a base da reciclase, da reutilización e da reducción do uso do plástico e do papel. Queremos un futuro no que as persoas sexan respetadas, totalmente autosuficientes para facer calquera cousa, e que sexan socialmente aceptadas. Por iso os mozos e mozas de Betanzos defendemos a educación. Campaña Mundial pola Educación.